Ben, bos días a todos e a todas. E quero facer dúas pequenas advertencias antes de empezar con a miña comunicación ou charla. Eu escribín ao vello usanza para un congreso máis ou menos de outro tipo, non deste tipo, pois uns 13 folios para lervos aquí, pero vexo que este non é o contexto de soltarvos un rollo. Por tanto, vou intentar sacar as ideas xenéricas que tiña aquí. E a segunda advertencia é un pouco, o fío do que dixo Manuel, que eu non vou a facer unha historia do camiño a Fisterra e Musía, sino que vou a falar dos anos 90 para aquí, de como chegou o éxito e de como ese éxito tamén nos pode matar. Ben, eu empezaba este texto dicindo que a estas alturas do camiño xa andado non hai, ou penso eu que non temos por que andar dicindo por que a xente, os peregrinos, van hasta Fisterra e Musía. E dicía que no ano 99, nun congreso que houbo da Federación de Asociacións de Amigos do Camiño de España, que houbo en C, xa falei deste tema, en base ao primeiro libro de peregrinos que daquela, o único libro que había en todo ese camiño, que estaba daquela no albergue de Fisterra, ainda que o libro tiña unha orixen anterior, empezara en 1993 e estaba na oficina de atención ao peregrino. Logo pasou ao albergue. Naquel libro decíanse moitas cousas porque os peregrinos iban hasta Fisterra. Iban a ver o mar, pola natureza, porque era seguir unha tradición, e seguir unha tradición parece que estamos revivindo os mitos medievais, esa tradición era a xacobea, por suposto, e simplemente saliento un texto de un peregrino. Llegué a Santiago después de un mes andando y entraba con mucha emoción. Pronto se desvaneció y aquellos exaltados sentimientos se convirtieron en tristes emociones. No me pareció el sitio ideal para terminar este camino que es como el camino de la vida. No me pareció con tanto folclore. Ahora aquí, en Finisterre, vuelvo a recobrar la paz. É o camiño a Fisterra, un camiño pos-Santiago, un camiño para chegar hasta o límite do continente e chegar en unha expresión que hai que deitan moitos peregrinos, volver a renacer, ao chegar ao final. Pero todas estas cousas hai que entendelas porque hai un camiño, ou hai unha tradición, un camiño de Santiago a Fisterra e Musía. Non hai outros camiños. E, por suposto, digo que tamén detrás da idea de peregrinación hai unha idea de sagrado, pero o concepto sagrado non ten hoxe, ou mellor non facemos hoxe a mesma lectura que facíamos en tempos medievais. E a necesidade de chegar hasta o extremo do continente, ata o límite, é unha necesidade histórica, unha necesidade de control simbólico do territorio onde ten lugar a conciencia histórica. E insisto dicindo que se falamos do camiño a Fisterra e Musía ten que ser dentro do contexto da peregrinación a Compostela, que, como se dixera nos tempos clásicos, Compostela está no Finisterrae, no fin do continente. Logo, cada quen pode entender o camiño ao seu xeito e logo cada un pode pôr o final ao camiño donde queira ou donde poida. Nos textos dos peregrinos clásicos, como xa falou Manuel, vemos tamén esa diversidade. Incluso hai peregrinos clásicos que entenden a peregrinación tamén ou teñen na peregrinación tamén certa ganas de aventura, non? E o peregrino de hoxe é un peregrino do tempo de hoxe, non é un peregrino do tempo medieval nin do século XV. Inda que os motivos que levan a un empezar hoxe o camiño sexan, no fondo, iguais que os de entón. Porque o peregrino de hoxe, como de antes, ten tamén incertezas, necesidades de asegurarse nunha tradición, de agarrarse a algo. Quizáis hoxe, tanto ou máis que onte, necesitamos tamén algo donde agarrarnos, porque a razón non nos dá sempre a seguridade. Neste sentido, o camiño é entendido como un espacio social onde pode ter lugar a transformación da intimidade. Moita literatura sobre a peregrinación é unha busca de identidade particular do peregrino. Outra é simplemente para decir, eu tamén fun ali. Ben, miramos cara atrás, cara ao camiño a Fisterra de hai 20 anos. Moitas cousas teñen cambiado neste tempo, para ben, a moitas delas, algunhas non tan para ben. Hoxe, o raro sería non ver un peregrino deambulando por Negreira, Vilaxerío ou Olveiroa. Hai 20 anos era un bicho raro.
E non había peregrinos porque o camiño quedara no esquecemento. Non era unha necesidade, non se construíra como tal. Algúns cambios, pois sí, creo que se superou aquela polémica de que facíamos un camiño ao revés, que o camiño era de Santiago, de Musía, cara a Compostela. Hoxe ninguén leva iso xa no primeiro plano. Claro, non negamos que a xente dali poda vir andando cara a Santiago, pero non estaba insertado eso na tradición xacobea. Tampouco negamos que non houvese peregrinacións. Teño datos de unha de 1909 do arciprestado de Soneira, no que chegaron 3.000 peregrinos da zona de Soneira á Praza do Obradoiro, no ano 1909. Porque tampouco negamos que en algún momento os peregrinos que chegaran por mar tocasen algún porto da Costa da Morte e chegasen despois andando hasta Compostela. Pero de aí a decir que, por exemplo, como di alguén, que desde Corme empeza un camiño inglés, é, sinceramente, moito decir. Tamén notamos nestes momentos un camiño de volta. Encontrámonos facendo camiño xente que viña de cara a nós, xente que facía o camiño de regreso a Compostela. Cando hai 20 anos, eso non se facía. Incluso se pode falar dun camiño de volta pola zona de Brandomil. O regreso non é moi tratado nas ciencias sociais, cando o trata algúns antropólogos, como a Nancy Frey, o fai desde o punto de vista de final do camiño de regreso a vida cotiá, pero non do regreso físico polo camiño. E eu neste reclamo tamén, seguindo a un escritor periodista inglés, o dereito ao rambling, andar dun lado para outro, non só a camiñar, senón o dereito a poder ir por onde un queira ou por onde un poda. De feito, coñecín peregrinos este verán que chegaron a Fisterra, pero non polo camiño. Un, concretamente, empezou en Guitiriz, pasou por Ordes e chegou hasta Olveiroa. Desde aí seguiu o camiño a Fisterra. Creo que o debemos respetar, ainda que nós non o fagamos, ou desde a ortodoxia, se que se pode decir a ortodoxia peregrina, non estemos de acordo, non? Teño aquí unha cita de un peregrino francés que encontrei este ano do Hospitaleiro nun albergue do Camiño do Norte. Pero cando lle preguntei por que fixera o Camiño de Santiago, díxeme todo serio. Bueno, quería andar moito e moito tempo, e o Camiño de Santiago está sinalizado, e polo menos me permite andar. É unha razón, nos podemos estar ou non estar de acordo, pero é unha razón que temos que respetar. E hai xente que fixo o camiño ao revés. Teño xa escrito e falado de Taras Grescoe, que é un periodista canadiano que empeza no Cabo de Fisterra e sigue o camiño hasta China. E non sempre andando, claro, pero vai facendo o camiño hasta Alemania, pasa por Santiago sin darlle moita importancia e chega hasta unha illa de China, donde din que agora é o sitio donde sale o sol, donde se ve primeira vez no día as luces, os rayos do sol. Eu quero dicir con isto que a peregrinación tamén é unha construción cultural, unha construción que se consume e, por tanto, o consumo pode variar. Hoxe a xente vai a Fisterra a ver a posta do sol, pero que nos di que mañán deixe de ir a Fisterra, o que está de moda é ir a esta illa china a ver como sale o sol? Ben, eu con isto quería dicir dúas cousas. Os motivos poliédricos e a necesidade de novos recursos simbólicos que hai no camiño hoxe e que, por tanto, temos nese contexto que actuar. Eu, unha anécdota curiosa que escoitei hai anos nunha conferencia a unha arquitecta americana sobre o camiño de Santiago, en xeral. Nela remataba con unha anécdota preguntándolle, que moita xente nos tempos clásicos da peregrinación tamén peregrinaba por outras cousas, non? Entonces, dirixíndose ás mulleres, dicíalle: imagínaste confesarse toda a vida co mesmo crego? Polo menos salimos a confesarnos con outro crego, non? Ben, dicíamos que o camiño a Fisterra e Musía ten cambiado moito nestes 20 últimos anos, aínda non casi 20 anos. Eu, facendo o camiño nestes días de verán, salindo de Santiago, ven má memoria algo que dixo Alison Rayú, que foi a primeira peregrina que atendeu o albergue do Olveiroa e unha das primeiras en facer unha breve guía sobre o camiño a Fisterra xa nos anos 80.
Ela recomendaba para os peregrinos levar unha vara para apartar as silvas, os tosos e para apartar os cans, non para golpealos, advertía. Ben, eu andando o camiño este ano pasando o río Sarela, subindo hacia o lugar de Sarela de Abaixo, veme a memoria aquel primeiro camiño que fixemos no 97, no 98, que tiñamos que levar diante, neste caso iba un colega de Ourense que se chama Quintas, fortacho, con un tremendo pau, mazando nas silvas para abrirnos o camiño. Era imposible pasar. Hoxe, cando íbamos por ali, vin que o camiño era casi unha vía, un sendeiro libre onde pasaban os peregrinos apurados, sin deterse e sin pensar que antes, había 20 anos, non había ese camiño. E en vez de silvas, invadindo o camiño, había esquelas, supoño que de xente relacionada con peregrinos que pasaron por ali, xente de que se está facendo o camiño no máis alá e tamén tendas de campaña de xente que vive ao lado do camiño e tamén do camiño. Por lo tanto, xa non ten sentido aquel consello que daba Alison Raju, que nos decía que temos que levar unha vara para apartar as servas e os cans. Hasta nin os cans temos que apartar porque están atados ou están dentro dunha leira e non saen para fora. E hasta niso perdimos parte da identidade, perdimos o can de palleiro. Eu quero defender os vellos camiños e os elementos que os compuseron, pero semella nestes tempos un traballo pouco privilexiado ou pouco prestixiado. Será, como decía Otero Pedrallo, porque os camiños están acumulados de tempo pasado e non interesa traer ao presente o tempo pasado. Eu reclamo estes vellos camiños históricos porque tamén teñen historia e historias de vida. Tamén permiten o acceso a un patrimonio natural e etnográfico que necesitamos, que tamén é un acceso democrático. Ben, veñen estas reflexións ao fío do que queremos ser tan bons anfitrións que lle damos ao visitante todo o que quer, pero non lle damos o que nos é propio. Miramos máis a cantidade que a calidade. Parece ser esta a política a seguir. Números, cifras, ganancias. En 15 anos pasamos de non ter ningún albergue a ter 6 da Xunta de Galicia, unha dúcia en Negreira e nos encantos en Fisterra. E pensamos da nada a saturación e a captura desesperada do peregrino. Non temos máis que ofrecerlle? Pasamos de expresións escoitadas por min de vos só de traedes mochileros, solo traedes merda, a colgar diante do mesmo bar o cartel de menú del peregrino. A proliferación de novos cartéis e anuncios renomean os lugares como espazos do consumo. Na baixada cara a Pontemaceira, nos últimos 500 metros, atopamos unha dúcia de cartéis en todo poste vertical ou árbore. Incluso hai algúns que anuncian bocadillo de 40 centímetros a 3,50. Pasamos de non entender porque hai xente que fai o camiño, que vai a Fisterra e Musía, pasamos a escoitar a unha muller que nos preguntaba en Vilaxerío que a onde íamos cando respondemos que íamos a Fisterra, exclamou, pero a que ides a Fisterra se ali non hai nada que ver, se ali só hai agua. Estaba expresando un sentimento ancestral da sociedade rural de medo ou de respeto ao mar, cando agora é todo o contrario. Esta expresión váleme para contextualizar, e quero ir rematando, que o éxito do camiño ten que ver en paralelo ao deséxito da sociedade rural e da desagrarización, a entrada no mercado común e as políticas agrarias que desmantelaron o rural galego e por iso esfralouse ou estás esfralando a pasos asigantados. Por lo tanto, como se din en algúns estudios de antropoloxía sobre turismo, ás veces imos visitar ou nos parecen atractivos ou empezan a ser atractivos os lugares para visitar cando deixan de ser atractivos para vivir neles. A xente emigra e nos imos a visitar a Costa da Morte. Ben, neste contexto aparece o turismo e o peregrino tamén é un parte turismo. Bueno, hai bastante literatura, teño aquí varios exemplos, pero non os vou citar, desde os Tarnes, aos Badons, a mesmo a Sharon Rosman, de que o turismo tamén, o que é difícil definir en estes momentos que é exactamente o peregrino e que non é exactamente o turista. Ben, resumindo moi recentemente, o que se nos está vendendo é o turismo, o peregrino, como única solución que pode sacarnos da crisis económica e seguir vivindo. Eu teño as miñas dúbidas de que o turismo poida
digamos, sustituir os sistemas tradicionais que mantivo a sociedade, a agricultura e a pesca. E, sobre todo, no contexto de que parece ser que o único que hai é peregrinos e non temos o Camiño de Santiago e non temos outras cousas. Temos, penso eu, que aproveitar o Camiño para reclamar máis cousas e para mostrarlle aos peregrinos que o Camiño é unha construción histórica, pero tamén temos outras construcións ao lado do Camiño e que a vista ten que levar o peregrino, que parece moitas veces que só vai andando polo Camiño mirando para adiante, e iso vemos na literatura, non hai referencias casi nunca ao normal, ao vida cotiá, só referencias persoales ou referencias a monumentos e a paisaxe, pero non hai a paisaxe en plan abstracto, pero non a paisaxe como definidora dunha cultura. Por tanto, temos que intentar facer que o peregrino levante a vista do Camiño e mire para os lados. Pero para iso, eu creo que temos que tamén estudar a nosa cultura e enseñarlle un pouco máis, darlle máis información sobre o que temos ao noso alrededor. Hai cousas moi positivas. Eu penso que o Camiño cambiou radicalmente a vida de algunhas aldeas, non sei se de moitas, pero de algunhas, polo menos. Olveiroa non é o mesmo hoxe que hai 15 anos. Vilaxerío empeza a cambiar, mesmo as Maroñas está cambiando. En Negreira, no ano 2000, non había ninguna referencia ao Camiño Xacobeo, nomás que as frechas pintadas por nós, os mosóns, os marcos da Xunta, e empezabas a falar tímidamente dun eslogan, Negreira, final da primeira etapa, e hoxe está realmente saturada de albergues, incluso as bellas pensións cambiaron o nome de pensión por albergue. Por tanto, eu creo que necesitamos unha planificación, entender o Camiño máis globalmente, entendelo nun contexto máis territorial e rematando con uns consellos ou con unhas... Non sei, penso que algo que temos que facer é, primeiro, deixar as liortas locais. Penso que o Camiño se pensa como un minifundio, cada un controla o seu territorio, dar máis información. Me parece lamentable que, por exemplo, pasar a 5 metros dun petroglifo non se sinalice ese petroglifo e demostrar ao peregrino que temos máis cousas que o Camiño e se fala de maior señalización. Eu penso que a sinalización, se non é correcta, non está mal, que se perderon peregrinos, pero creo que nos perdemos moitas veces porque imos ensimismados, porque imos falando, ou porque hai moitos camiños, e iso tamén é unha mostra da nosa historia. Eu penso que ao final os peregrinos virán se nós queremos que veñan, e nós, iso que temos unha pregunta para a xente da Costa da Morte: queremos que veñan os peregrinos, sí ou non? Se queremos que veñan, temos que saber tratalos e temos que saber mostralle máis cousas que hai ao redor do Camiño. Creo que xa me pasei do tempo e... Un minuto. Non, xa me... Isto é un pouco o que eu tiña pensado decirvos dunha maneira máis, ao mellor, literaria, pero así, dunha maneira máis espontánea, e isto. Gracias.